Ben, boas tardes, moitas gracias a todas tamén por estar aquí en esta sesión que é longa, moi interesante, moi intensa e moi diversa tamén. Tamén agradecer a Daniela, ao grupo de Daniela que estivo antes, porque a verdade é que me emocionaron moito a súa presentación e creo que nos sentimos moi identificadas, non? Moitas persoas que, sesa por unha cuestión de identidade de xénero, por unha cuestión de xénero, pasamos esa etapa da educación dunha forma bastante dificultosa e algo que podía ser unha etapa fermosa da nosa vida, pois se pode convertir en algo bastante negativo. Entón, bueno, isto enlazo así con a presentación que vou a facer, que vai ser en plan express, así que mellor vou ir bastante rápido, pero, bueno, se hai algunha dúbida, algunha cousa que irades a profundizar máis, pois sempre podedes escribirme ou podedes, bueno, despois cando termine, pois falar comigo o que sexa. E vou falar sobre a alfabetización visual, a fotografía na escola como recurso de traballo de xénero na aula. Entonces, para iso, vou a presentar o proxecto no que levo traballando os últimos anos, que se chama Fotoeduca, e así a través del que coñecín a xente do Congreso de Museo e Xénero, que a verdade sempre ofrecen ese espazo para que as persoas que vamos facendo proxectiños pois vayamos podendo tamén coller confianza e ir aumentándoos tamén progresivamente e tamén me deron a oportunidade de facer obradoiros este brao. Entón, bueno, Fotoeduca é unha combinación de tres dos meus maiores intereses na vida, que son a fotografía, o feminismo e a educación. A fotografía, porque, bueno, é o que estudiei durante uns cuantos anos no Reino Unido, sobre todo me chamou a atención da fotografía a capacidade que ten de crear curiosidade, non? De ollar unha imaxe, esa imaxe que está parada, ese momento da vida que de repente está parado e que podemos ollar e analizar dunha forma máis pausada, e como me fixo, pois, de alguna forma, tornou a miña vida, que era bastante, despois vou contar, bastante en contra da educación, de un momento tornou como algo que me empezou a interesar, despertar esa curiosidade. O feminismo porque son activista feminista de base, en movimentos sociais, non son da academia, son máis ben das que vamos á rúa ou nos juntamos e facemos outro tipo de accións. E para min tamén foi outro momento importante, un punto de inflexión tamén na miña vida, coñecer outras mulleres e despois, máis adiante, outras persoas con diversidade sexual, identidades sexuais diferentes e homes tamén, que de repente me fixeron sentir como que non estaba louca, sino que estaban pasando realmente cousas na sociedade e o que é máis importante, que podía ser o feminismo esa ferramenta para transformar esa sociedade e para crear cousas novas. E a educación, fundamentalmente, porque, sendo unha mala estudiante, que te vou explicar agora, pois tamén foi como algo que me enganchou, non pensar que o que pasa na educación de un momento na miña vida en que son o que se chama de fracaso escolar, son un produto dese fracaso escolar dos finais dos anos 80, e como, unha vez que salgo do sistema educativo, a través de tanto a fotografía como de outro tipo de metodoloxías de ensino, volvo a reintegrarme na educación hasta que, hoxe en día, forma parte da miña vida tamén moi importante. Entón, como nace este proxecto? A experiencia persoal na educación, un pouco que vos contaba, non? Son unha persoa que estudiou SB e repetiu 2 veces SB, sin ningún tipo de interés na educación, paso a formación profesional, que era o que son desastre, onde íbamos todos os que non se sabía que facer con nós naquele momento, e unha total desconexión con o que a educación podía terme aportado, independentemente de que en todo o proceso houbera momentos mellores ou piores. Unha vez salgo dese sistema, entro en contacto con, por un lado, a fotografía, que sí que me facía ter interese no que a sociedade e, por tanto, en diferentes aspectos do que a cultura xeral, e despois tamén a través da Universidade Aberta do Reino Unido, onde tiña unha metodoloxía que, en vez de basarse tanto na memoria e nos dados específicos, traballaba máis o tema do pensamento crítico. Tamén Joe Spence, que era unha fotógrafa documental do Reino Unido, e esta muller a coñecín a través do curso que fixe na Universidade de Fotografía Documental no Reino Unido, e que creou un grupo de mulleres en Hackney, un barrio conflictivo naquele momento de Londres, donde empezan a traballar
a representatividade das mulleres. Ela decide que, en vez de ser ela que represente as realidades das mulleres, van a ser as propias mulleres que van a aprender a fotografía e representar as súas propias historias. Por outro lado, o activismo feminista, tamén, sobre todo, o traballo grupal, como o proceso de diálogo e creación de grupos transforma e pode crear outras realidades que tamén me benefician a min individualmente e á colectividade. E, por último, pero non menos importante, a educación popular e participativa, principalmente da mão de Paulo Freire, e tamén da facilitación de grupos, xestión e facilitación de grupos, que é algo máis recente, pero que compila un pouco diversas metodoloxías para incentivar a participación e traballo máis democrático. Obxectivos da fotoeducación feminista. Pois é incentivar a curiosidade, dar espazo a reflexión e desenvolver pensamento crítico, utilizar o diálogo como ferramenta base de aprendizaxe. Un pouco estes obxectivos son o que vou collendo de todos estes intereses. Dar visibilidade e representatividade ás mulleres, tomar poder na análise e creación de visións e realidades diversas, alfabetizar visualmente, ler, pensar e entender e escrever, crear e transformar. E isto de alfabetizar é moi interesante e moi importante, porque realmente, hoxe en día, e xa fai moitos anos, estamos totalmente invadidos por imaxes. Son un dos principais medios de aprendizaxe e de interpretación da sociedade que estamos recibindo a diario. No entanto, non hai unha alfabetización, non hai un aprendizaxe de ler eses códigos que eminentemente levan as imaxes. E, por tanto, o único que facemos normalmente é como se fora un espello reproducilos sin facer unha lectura e un análise crítico de que é o que me interesa daqui, que é o que me están dicindo, cal é o mensaxe que me están dando, con que me quedo e con que non. E tamén o tema de escrever, o sea, crear e transformar imaxes. Isto é, hoxe en día todos temos cámaras fotográficas, se non temos cámaras fotográficas temos móviles, por tanto, estamos continuamente a producir, ese é o momento de historia con máis produción de imaxes tamén a nivel diario, non? E por todas as todas as idades e hasta todas as clases sociais. Non tanto tamén, é unha produción totalmente arbitraria, non hai tampouco unha pequena aprendizaxe tamén para poder conseguir, de algún xeito, contar, utilizar esta ferramenta como se fose un lápiz, non? Si temos alfabetización de escritura, por tanto, podemos contar historias máis ou menos desenvoltas, non tanto non temos esa aprendizaxe, non? Que a cuestión visual. E promover a autoestima e a autoaprendizaxe. O último, por tanto, e que compila todo, dar unha visión ampla e diversa dos nosos soños e realidades, non quedarnos con ese pequechiño que nos pode dar unha imaxe que se queda no noso cerebro, e moitas veces a maior parte das imaxes son moi similares, senón ampliar toda esa dimensión da cultura visual. Onde están as mulleres? Entonces, plantexo, temos realmente suficientes materiais para utilizar nas aulas o tema das fotografías, cultura visual e con as crianzas e adolescentes? E moitas veces ten unha pregunta porque dicen que non hai mulleres en ciencia, que non hai mulleres en deportes, e que non. É moi importante a imaxe porque a veces coñecemos os nomes de mulleres, mas non as vemos. E é impresionante cando lles poñemos imaxes ás mulleres, non? Que moitas veces admiramos. E máis, non só cando vemos un retrato, sino a veces cando vemos fotografías mesmos da súa vida, de onde moraban. Aí fora creo que hai unha exposición sobre Rosalía de Castro, e sempre é interesante, non? Experimentar e visualizar eses espazos onde esas mulleres estiveron e como esas mulleres eran, non? Como de alguna forma se representaban. Entón, eu simplemente vou poñer unha serie de imaxes moi diversas para ver que tipo de materiais poderíamos estar utilizando nas aulas. Isto é unha mostra ínfima, vou a decir. Hoxe en día tamén con o internet e con Google e reivindico principalmente os arquivos municipais porque ten unhas coleccións de imaxes impresionantes e a nivel local e os museos. A verdad que é fascinante ver esas mulleres que estiveron nos mesmos espazos onde nós estamos agora. Falo principalmente do Arquivo Municipal da Coruña, que é o que visitei así con máis frecuencia, e dá unha dimensión totalmente diferente da cidade e é un material impresionante para traballar con mulleres, con adolescentes e con crianzas. E temos unha diversidade tamén, mesmo nas imaxes, tamén de toda esa diversidade de ser mulleres, de ser homes e de ser
bueno, de ter unha diversidade total. Entonces, realmente a pregunta é onde non están as mulleres, non? Vou pasar rapidamente, cando me queden 5 minutos, se alguén me pode avisar, agradecía. Pero, bueno, a estrutura básica dun obradoiro, obviamente, se pode modificar de moitas formas, pero sí, a primeiro a parte de aquecemento, para facilitar a participación. Isto pode parecer unha tontería e obviamente ten que adaptarse ao contexto onde se vai a dar obradoiro. Hai grupos que ten, bueno, pues máis facilidade, que xa se coñecen e que o espacio de aquecemento pode simplemente ser algo máis puntual e hai outros onde, pues, o mellor se ten que traballar máis. Temos que partir de que non estamos habituadas en xeral a participar, a facer unha aprendizaxe que non sea sentarnos e recibir información, senón que nos vamos a crear esa información. Entón, é importante unhas certas dinámicas de aquecemento, de coñecemento, presentación, de mover un pouco o corpo. Isto xa deixo un pouco a valoración de cada espacio. Tampouco, quer dicir, sobrefacelas, non? Porque a veces as dinámicas de aquecemento ocupan todo o espacio. Pero sí, un pouco descontrair ese momento aí de teño que falar, vou a ter que moverme. Pero, bueno, non sei se... Seguro que me entendedes porque todos xa sabedes, vamos. Entón, pasaría a primeira parte, que sería ler imaxes. Esta é unha parte onde principalmente se pon en valor os coñecementos que xa temos. Traballamos con iso como a nosa primeira ferramenta. É un traballo grupal. Prácticamente Fotoeduca, os obradoiros son de traballo grupal. Hai algunha parte de traballo individual, pero en xeral se incentiva que traballemos unhas cas outras. Por que? Porque é difícil. Porque a primeira vez que poñemos unha imaxe e dicimos hai que falar desta imaxe, hai como un bloqueo. Mas, se hai outras persoas en pequenos grupos de 2 ou 3, isto muda. Entón, empezamos como a interaccionar. E, sobre todo, porque o diálogo é tamén a base desta aprendizaxe. Entón, bueno, xa se empezan a crear unha familiaridade tamén con outras persoas. As preguntas generativas son moi simples. Que sentimentos e emocións transmite a imaxe? Tristeza, alegría, raiva, vergoña, medo. Pode parecer mentira, pero esta frase bloquea bastante xente, non? Porque non estamos habituados a falar nin a describir sentimentos e emocións. Mas, non tanto, é moi boa poñela de primeira porque enseguida vai axudar a que o resto vai ailando mellor. Que historia nos está a contar? Quen é esa persoa? Está contenta ou triste? Que imaxinas lle pode estar a acontecer? Empezamos a imaginar, a utilizar a nosa imaginación. As imaxes nos van a estar dando continuamente todo tipo de información que xa coñecemos ou que podemos coller referencias que xa temos. Que elementos hai dentro da imaxe, como son, onde están colocados, unha parte máis descriptiva e máis de apreciación da estética, non? E, por último, que relación hai entre a persoa fotografada e a fotógrafa? Coñécense e por que o sabes? E isto tamén é moi interesante porque moitas veces estamos acostumados a falar desa imaxe, mas a relación que hai entre a persoa que está fotografando e a persoa fotografada tamén entra outro debate, non? E tamén saímos un pouco de o que é esa fotografía como un obxecto cara a fotografía como unha relación, un medio de relación entre dúas persoas, non? Que obviamente é un medio de relación entre a persoa ou persoas que son suxeitos fotografados e a persoa que fotografa. Pasamos a unha parte de teoría onde se pode dar tecnoloxía ou historia, discursos visuais. Este é un momento de ampliar coñecimentos. Aquí podemos presentar tanto mulleres fotógrafas e como as mulleres estiveron desde o principio da fotografía. A fotografía é un invento de finais do século XIX. Por tanto, é un momento onde moitas mulleres, sobre todo nos países anglosaxóis, xa estaban a acceder á educación. Eran obviamente de clases sociais altas, mas inmediatamente empezaron a producir imaxes e desde logo hai mulleres fotógrafas de referencia mesmo a nivel xeral desde o principio dos tempos. Entón é interesante ver ese progreso e como houve mulleres fotógrafas en prácticamente todos os tipos de fotografías e ao longo da historia. Tamén a nivel de discursos, non? De como se utiliza a imaxe neste caso de Bárbara Kruger, o teu corpo é un campo de batalla, non? Tamén podemos introducir ese tipo de fotografía feita por mulleres feministas ou outro tipo de activismos que nos interese tratar
porque tamén hai uns materiais impresionantes neste momento. E tamén a nivel técnico, tecnoloxía, non? Como funciona a cámara, que tipo de cámaras hai, etc. Todo isto, obviamente, sempre intentar simplificalo. É dicir, non vamos a dar toda a historia da fotografía aquí, senón, en este obradoiro que pode durar X, vou a coller esta parte, non? Vou a presentar 3 ou 4 mulleres fotógrafas, pero vou a presentar máis ou menos ben, ou vou a tratar cousas tecnolóxicas, pero que me sirvan principalmente, sobre todo que axuden, non que bloqueen. O sea, é mellor usar cámaras, e así o digo, de móvil, que poñerse a dar como se utiliza unha cámara reflex, se isto vai impedir que o alumnado se bloquee e non utiliza a cámara, que é o principal. E por último, por penúltimo, faríamos esta parte de práctica, que é escrever con imaxes. Aplicar a experiencia e a teoría, o sea, a primeira parte e a segunda, na aprendizaxe do proceso creativo, que é, por tanto, a reflexión e a creación. Aquí tamén, probablemente, debería facerse algunha dinámica. Eu utilizo bastantes de teatro da imaxe, que é representar cos corpos temas concretos. Se elixe un tema, se fai un xogo, entonces hai un grupo que vai a representar, vai a facer como mimo de unha situación determinada. Se pode empezar con cousas como monumentos, algo tan simple, hasta chegar ao mellor o tema que queremos tratar. E isto que fai é descontrair tamén os corpos e que empecemos a ver que podemos, cos nosos corpos, representar escenas que despois podemos fotografiar e xogar con elas, tanto se queremos facer historias, como se queremos facer, neste caso hai unha rapaza facendo un tema de contrapublicidade. Entón é un pouco esa cuestión de descontrair, de podemos facer, non? Que tamén é interesante. Para min é moi importante, tal vez pola miña experiencia educativa, o erro, non? O erro como base de aprendizaxe, tanto no obradoiro que vamos a facer como na vida. Creo que moitas veces o que me teño encontrado na miña pequena experiencia no sistema de ensino secundario no Reino Unido principalmente, aquí a través da miña propia experiencia, é que o erro é como visto como o peor que che pode pasar. E isto que fai é que non sexas capaz de crear. E isto é un bloqueo brutal, que moitas veces o que fai é que, como non podes participar no propio proceso de aprendizaxe, estás collendo teoría que non eres capaz de aplicar. Entón nos quedamos aí con moita teoría maravillosa, mas non somos capaces de poñela en práctica. Entón, isto, resaltalo, que está perfectamente este momento, cando estamos escrevendo fotografías, é momento de errar. E, por último, e moi importante, a celebración, que sería a avaliación e valorización do traballo feito. Presentación do resultado final en proceso. Este momento é fermosísimo, tanto para, eu creo que todas o experimentamos, non tanto para adultas, especialmente para mulleres adultas, como para crianzas e para adolescentes. É importante porque é un momento onde o noso traballo é mostrado ás demais. As demais van a evaluar o noso traballo, tamén unha forma de aprender como dar feedback, como valorar o traballo das outras e como recibir esa valoración. Algo tamén moi importante no proceso de aprendizaxe, no proceso creativo, tanto dentro como fora da escola. E un momento tamén moi bonito de mostrar o que fomos capaces de facer. No primeiro obradoiro que fixen, que foi nunhas jornadas de autoformación feminista no ano 2009, que foi, vou a probar a ver se estas dúas cousas poden funcionar. Sempre me recordo que o primeiro que me dixeron todas foi, Marila, vamos a facer este obradoiro porque, tú te puxeches aí que hai que facelo e tal, pero que sepas que eu son negada para usar a cámara, non? E pasamos todo un proceso, fascinante, e cando chegaron ao final estaban como, pois sí que fun capaz de facelo, non? O sea, estaban totalmente enganchadas, desinhibidas, e para min eso foi o que me motivou máis a seguir traballando nisto, non? Porque creo que a fotografía é unha excusa, non é cuestión de ver a estes obradoiros aprender o que é a fotografía. A fotografía é ese vehículo que nos motiva a darnos conta de que somos capaces de facer, somos capaces de pensar, de aprender e de facer. De que xeitos pode utilizarse a fotografía na escola como recurso de xénero? Hai moitos, pero me vou centrar en uns poucos. Pode ser especificamente como temática de xénero para datas concretas, como 8 de marzo, 25 de novembro, temas específicos como mulleres e traballo, o tema da contrapublicidade. Para alumnado con necesidade especial de motivación ou para tratar un tema específico, porque xenera interés, propicia o diálogo, a reflexión e a curiosidade. E teño que dicir que as adolescentes en especial
son moi, como ten menos hipocresía, mellor que as persoas máis maiores que sempre queremos decir as cousas ben, a fotografía funciona moi rápido, o sea, e funciona, a verdad que dun xeito moi interesante, non? Enseguida empezan a falar, a mellor lles costa máis falar en outro contexto, pero se unha imaxe é como unha excusa, non? De falar de algo que está no centro e que non somos nós, pero terminamos falando de nós. E transversalmente, e isto é moi importante, porque si podemos tratar este tema do xénero, do feminismo en momentos específicos, mas tamén utilizar as imaxes para visibilizar un pouco, que tamén se dixo antes, para visibilizar as mulleres. Ter en conta que os libros de historia, de tecnoloxía, de arte, moitas veces non ten unha porcentaxe de mulleres que a mellor nos gustaría. Pois nos as introducimos. Temos aí Wikipedia, temos bancos de imaxes, temos moitísimas fontes onde podemos recuperar estas imaxes e visibilizalas, non? E utilizalas en todo tipo de espacios. Tamén tendo en conta que a fotografía ten esa parte artística, esa parte de medio de comunicación, esa parte tecnolóxica, é ciencia, é química, en fin, ten moitísimas, ten unha complexidade na súa propia composición que permite que sexa utilizada en diferentes contextos. Como conclusións, non sei como vou de tempo. Fantástico, vale. Pois, já me pasei. Bueno, pois conclusións. O potencial da fotografía como ferramenta educativa, a visibilización das mulleres como facedoras activas na sociedade, a identificación de alumnados suxeitas das imaxes, crear empatía, recoñecérmonos nesas imaxes, nesas mulleres que están aí, e aprender a aprender, aprendendo durante toda a vida, a toma de conciencia e capacidades creativas do alumnado, a educación do método e conteúdos a diversos contextos, o empoderamento do alumnado como asente activo na propia aprendizaxe, adquirimento de linguaxe visual, leitura e escritura visual, fomento e facilitación do traballo participativo e grupal e a perda do medo a cometer erros, imprescindible para aprender. Vos deixo así unhas referencias, creo que isto xa está de alguna forma, sí, que pode pasarse, e bueno, se queredes ver máis sobre o proxecto, é fotoeducagaliza.blogspot.com e o meu enderezo de email fotoeducagaliza@gmail.com. E gracias. Bueno, boa tarde, noite a todo o mundo. Non sei como estamos de ánimos, xa vai sendo un poquinho tarde. Bueno, espero que isto sexa máis ou menos dinámico ou entretido ou cando menos teña algo de interese para todas. Quería sumarme ás compañeiras agradecendo a organización que nos convidaran a Xaira, que é a organización da que eu formo parte. E quixera pedirvos algo que igual, collendo aí o fío da proposta de Mariola, de facer unha pequena dinámica de introdución. Bueno, tampouco vos asustar en exceso, non? É unha cousa moi sinxeliña, pero sí que quixera pedirvos que fecháramos os ollos así colectivamente, non? E fixéramos unha pequena viaxe mental, compartida, é dicir, sin movernos do asento no que estamos. Quixera que tentáramos abandonar momentaneamente a nosa identidade a vez que podemos pensar no xeito en que estamos sentadas na nosa propia cadeira. O que vos propoño é que de pronto habitemos un corpo imaginario diferente ao propio. O de Sharon Stone, por exemplo, en Instinto Básico. E tratemos de sentar mentalmente como ela o faría, ou podedes facelo tamén físicamente. Se alguén quere cruzar as pernas, pois tamén pode. Agora, si vos parece, podemos ir abandonando pouquiño a pouco a Sharon e podemos pensar como nos sentaríamos se o corpo que habitásemos fora o de José María Aznar. A ver se somos quen de notar algún cambio en como nos sentimos e tamén en como nos sentamos. Deixamos pouquiño a pouco a José María Aznar a modiño e imos converternos na traballadora sexual que tantas veces temos visto sentada aquí na tinería. Podemos imaginarnos vendo a xente pasar. Paseniño, somos agora aquel transexual de muller a home embarazada de 6 meses que non hai moito que casou na Argentina e aquí pode ser que teñamos algunha incomodidade polo proceso de xestación. Por último, abandonamos a esta persona transexual, embarazada,
ímonos convertir nunha persona intersexual, sentada onde cada quen prefira. E, dende logo, podemos cruzar as pernas porque temos a absoluta certeza de que nada malo sucede entre elas. Ben, bueno, moitas gracias por acompañarme nesta viaxe. O obxectivo un pouco desta dinámica realmente é ver o carácter performativo que ten ritual o xénero, non? É dicir, como a través da maneira en que nos mostramos, performamos, como nos sentamos, pero tamén como ollamos, como saudamos, como ubicamos, non? Como desta maneira é como se construe o xénero, non? A miña proposta, avanzo a xa, consiste en pensar o xénero, ou o xénero sería máis apropiado, así en plural, como unha forma de estar, como un traballarse, non como algo que sexa da orde do esencial, algo que teña que ver co ser. Como vos dicía, eu pertenzo a unha asociación de ámbito galego que se chama Xaira e, bueno, se cadra porque, en parte, as persoas que formamos parte do proxecto temos un perfil, aparte de profesional, pois tamén activista, formamos, bueno, pois parte dos movimentos sociais, digamos, os movimentos feministas ou en favor da diversidade afectivo-sexual, etc. Bueno, pois quizáis todo o tema dos xéneros e das identidades, digamos, subversivas veñen impulsando de alguna forma o noso traballo, non? Dende o principio. Como sabedes, estas violencias de xénero teñen lugar de maneiras moi diversas, non? De múltiples formas e en moi variados contextos. Se cadra a violencia, por desgraza, ou non sei, máis coñecida será ou é a dominación, non? Digamos, ou a que ten que ver ca dominación masculina, pero non é a única. E, en todo caso, eu o que quería centrar hoxe un pouco esta participación en esas outras violencias se cadra que operan de xeito como máis sutil, máis insidioso, pero que non por iso son menos violentas, non? E son estas que, de alguna maneira, teñen que ver co sistema dual que apuntaba antes, ou cos binarismos, que apuntaba antes Soledad, é dicir, con esta maneira que temos de pensarnos a partir de esas categorías, non? De home, muller, macho, femia, homosexual, heterosexual, san, enfermo, mente, corpo, etc. Non? Pensemos no privilexio da normalidade, non? Nos beneficios que proporciona o que eu poda dicir son normal, pero pensemos tamén nas etiquetas e pensemos tamén no estigma social que xenera o feito de ser non normal ou ser anormal, non? Bueno, pois un pouco disto quería falar hoxe, non? Hai, botando man dunha autora que se cadra coñecedes, que se chama Beatriz Preciado, ela o que ven a poñer de manifesto é que os procesos de suxeición, é dicir, aqueles procesos polos que nos convertimos en suxeitos e nos suxeitamos a súa vez a determinadas normas, estes procesos de suxeición danse de maneira danse a través dun entramado, dun complexo entramado, digamos, de institucións, bueno, digamos, vamos a dicilo, como hai unha serie de elementos que forman parte desta madexa, digamos, ou deste ovillo, ou desta rede, ou deste entramado, non? Que son as que, de alguna maneira, fan que nos construamos como suxeitos e como suxeitos sexuais que nos identificamos dun xeito ou nos identificamos doutro. Entre elas, pois, aquí sinalamos, por exemplo, as institucións, os discursos, as prácticas que producen eses corpos normativos e, sobre todo, tamén eses corpos non normativos, non? Podemos, despois falaremos da socioloxía, pero poderíamos falar tamén pois da mediciña, o seu discurso biomédico hexemónico, pois que, bueno, ilustrao moi ben, por exemplo, o manual diagnóstico das enfermidades mentais, o DSM-5. Bueno, poderíamos falar tamén, se a xente que estamos aquí temos un contacto máis ou menos ca educación ou ca pedagogía, podemos falar do currículo oculto nos centros educativos, pero, bueno, podemos falar de outro tipo de cuestións, como tamén apuntaba Soledad, ou como se organizan nos centros educativos, por exemplo, a cuestión dos servicios, dos baños públicos, pois de nenos, nenas e hasta de discapacitados que din, non?
O segundo dos elementos poderían ser as formas de goberno das poboacións, isto é, por exemplo, as formas en que se regula a natalidade, as disposicións normativas, como pode ser, por exemplo, esta política do fillo único que vai cambiar agora na China, pero, bueno, teríamos outros exemplos como son os gobernos paritarios, non? Esta cousa que se organiza en función de, bueno, tantas mulleres e tantos homes, iso ten que ser unha cuota e en igualdade, non? Logo tamén están as técnicas como outro elemento dentro desta madexa, as técnicas do corpo, que son as que tenden a axustar esa identidade mítica entre digamos, o sexo, o xénero e logo o desexo, non? E aquí, bueno, pues temos dende a ecografía que anuncia o sexo que vai a ter a criatura antes mismo de que apareza entre nós, non? Cantas veces non se pregunta, e que vai ser, neno ou vai ser nena, non? Bueno, pues igual non o sabemos, todavía non lo dixo, pero xa avanzamos, non? O que vai a ser esa persona. Ou, entre estas técnicas do corpo, pode estar, claro, estas tecnoloxías biomédicas o que teñen, por exemplo, son todas esas intervencións cirúrxicas, non? Que se aplican aos corpos, por exemplo, intersexuais, dende o nacemento e ata a preadolescencia, de maneira que se axuste ese corpo a esa identidade que, digamos, establece o patrón heteronormativo, non? E as expectativas de normalidade. Esta persona terá que ser unha persona normal, por tanto, que é isto de que teña un corpo intersexual e que, polo tanto, non se poda situar nun dos polos deste oposto, non? Binario de home, muller, etc. E por último temos os aparatos de verificación que sancionan a verdade e a pertinencia sexual, non? Aquí comprenden, bueno, pues eso, dende as enquisas de avaliación que tamén se comentaban agora nas escolas, ata, imaginade, as normas da Federación Internacional de Atletismo. O sea, isto é absolutamente increíble. O que fan mediante unha serie de probas de detección de niveis de testosterona, no caso das mulleres, que por outro lado é unha hormona que tamén producen as mulleres, resulta que se miden os índices da produción de testosterona a fin de determinar hasta onde efectivamente é unha femia considerada normal e non vai a ser que teña máis componente supostamente masculina e entón, cando compitamos, teña unha vantaxe competitiva, non? Pois hasta este nivel de absurdo chegamos a hora de producir os corpos, non? Entón, bueno, que o resultado sería pois esta estandarización performativa que impón esta estética, non? Estética política, que diría Preciado, non? Da diferencia sexual. Entón, isto o que basicamente marca é unha maneira de entender ao suxeito, non? O sea, digamos que este sistema heteronormativo o que toma como parámetros, digamos, da normalidade é o suxeito varón, blanco, heterosexual, burgués, occidental, cristiano e adulto. E o complementario sería, pois, a muller blanca, heterosexual, burgués, occidental, cristía e adulta, non? Entón, bueno, isto, disculpade así un pouco o farragoso, non, desta introdución, pero, bueno, creo que pode ser interesante para situar o debate e, dende logo, a nosa proposta, dende Xaira, ou coa que traballamos, e é que os corpos, os xéneros, os desexos, precisamente deberíamos de poder enmarcalos neste conxunto de procesos, non? E entender as subxetividades en interacción con isto. É dicir, partimos da necesidade de relacionar as estruturas e as subxetividades a fin de poder pensarlas en termos de poder, de interaccións simbólicas no día a día, como algo, non como algo esencial, é dicir, algo construído. Bueno, en todo caso, aquí podemos coincidir con Sedgwick cuando di que la complicidad entre los padres, los profesores, el clero, incluso los profesionales de la salud mental, al invalidar y asediar a chicos y chicas que presentan gustos, comportamientos y lenguajes corporales discordantes con el género normativo es patente, ¿no? Entón, claro, o problema onde está? Nas subxetividades, é dicir, na diversidade ou na diferencia ou na alteridade ou nas miradas realmente dicotómicas, non? Que asumimos de maneira normalizada e acrítica. Están nos corpos, o problema está nos corpos anormais ou considerados anormais ou na rixidez, non? Con que se levantan de alguna maneira socialmente as fronteiras dos corpos. Bueno, para un pouco ver hasta onde efectivamente estas violencias se dan e sobre todo no terreno educativo, podemos revisar un par de estudos que teñen desenvolvido a Federación LGTB, non?
no que, bueno, arroxa cifras verdadeiramente alarmantes, correlacionando pois o acoso por cuestións de orientación ou identidade de xénero non nos centros educativos e o suicidio. Entón, bueno, pois, eso, 22% teno levado a práctica unha vez alo menos, unha vez, mentras que o 18 varias veces, o 40% ten sufrido acoso escolar homofóbico, bueno, é unha realidade verdadeiramente iso, lamentable, non? Outro estudo, o do CIS-INJUVE, basicamente ven a dicir o mismo, que en relación tanto ao acoso pola cuestión da orientación como tamén pola da diversidade digamos, de xénero, pois ven a poñer sobre a mesa o nítido rechazo que todavía se sigue a vivir nos centros educativos en relación a esta cuestión, non? Aquí fala, bueno, tamén de cifras en relación o que as persoas que forman parte da mostra teñen asistido a efectivamente situacións nas que se ten bueno, pois, dende insultado hasta hostigado ou aillado socialmente a persoas que manifestan ser diferentes, non? Bueno, eu sí que quería, neste caso, facer unha pequena observación ou, sobre todo, unha denuncia e que ten que ver con como se organizan ou como se pensan estes estudios, non? Concretamente o do CIS, que é o Centro de Investigacións Sociolóxicas, claro, é un estudio que precisamente pretende traballar ao redor da cuestión da diversidade afectivo-sexual, pero, se observamos con detenimento o deseño da mostra, é dicir, dende un punto de vista metodolóxico, quedan excluídas as persoas que non sexan ou ben homes ou ben mulleres. Entón, bueno, isto plantexa serias dúbidas ao redor de como efectivamente estamos traballando a cuestión da diversidade. É dicir, falamos sobre o outro, pero non temos en conta o outro, non? É curioso porque si avanzado o estudio se pregunta a homes e mulleres ou mozos e mozas ao respecto de si coñecen ou non a algunha persona que sexa efectivamente trans, o que evidentemente sucede, non? Aquí podedes ver as porcentaxes, pero, sin embargo, non se conta con elas, non? É dicir, e hai tamén unha cuestión que é interesante e é interesante destacar, é que non só non se conta con elas para formar parte da mostra, e non só persoas trans, sino tampouco persoas intersexuais, sino que ademais non se lles recoñece como suxeitos desexantes ou desexables. Isto quere dicir que a mozos e mozas pregúntanlles o respecto da súa orientación ou de que pensarían no caso de que sentisen desexo por persoas do seu mesmo sexo ou do sexo oposto, pero en ningún caso se ten en conta a posibilidade de que podan desexar outras posicións subxetivas, é dicir, que podan desexar a unha persona transexual, a unha persona intersexual, a unha persona que non se recoñeza como home como muller ou que se recoñeza como home e como muller. É dicir, todas estas posibilidades directamente exclúense desta investigación que pretende abordar a cuestión da diversidade e promover unha forma de inclusión que vemos que, cando menos, é dubidosa. Por que digo todo isto? Para nós é importante que efectivamente a pedagogía ou a educación teña en conta, é dicir, moitas veces este tipo de estudios informan a nosa práctica profesional, entón creemos que é importante ter un punto de vista crítico alrededor deste tipo de estudios que, revestidos de boas intencións, ao final acaban, digamos, producindo precisamente aquelas exclusións que buscan subsanar, non paradóxicamente, pero así funciona, non? E neste sentido, a opresión opera de maneira, digamos, indirecta ou velada, construindo subxetividades, é dicir, suxeitos viables e visibles, pero, sobre todo, tamén construindo un dominio de suxeitos innomeables, invisibles, impensables e imposibles, non? Isto que ten que ver? Por que poñemos este exemplo do CIS? É porque a ignorancia non é tanto unha falta de coñecemento, sino o efecto de determinada forma de coñecer. E se a forma
que temos de crear, de elaborar coñecemento en materia afectivo, de diversidade afectivo-sexual dende o punto de vista da socioloxía ou dende o punto de vista da pedagogía, se a maneira en que o facemos é dende este punto de vista binario, digamos, ou heteronormativo, de alguna maneira estamos reproducindo determinadas formas de exclusión que acaban colocando ao outro nun lugar que é imposible ou que directamente é impensable, non? Bueno, sí, só unha cousa en relación de novo, a este estudio do CIS, e é que, bueno, pois, digamos, non só fala de inclusión, sino que fala de tolerancia. Dende o noso punto de vista, isto é importante ter en conta tamén o que implica este concepto, non? Un concepto que o que ven a significar é que hai quen pode tolerar e hai quen directamente é tolerada ou tolerado ou non. Polo tanto, o que marca é un tipo de asimetría que, bueno, nos consideramos que non debería de producirse. Bueno, e por volver á Xaira, a asociación da que participo, o primeiro dos proxectos no que desenvolvimos nun centro de educación secundaria foi precisamente motivado por un caso de suicidio por acoso homofóbico, non? É dicir que, bueno, esta realidade, como dicía, o sea, como falaba o estudio do CIS ou falaba o outro estudio da Federación, non é unha realidade insólita, digamos, nin illada, sino que efectivamente sucede, non? A perspectiva que nos defendemos podería ser tildada ou tachada ou chamada de rara, de anormal, de desviada, unha perspectiva trans, marica, bollo, é dicir, unha perspectiva queer, que se diría en inglés, que, bueno, pois desafortunadamente no galego non temos unha categoría, non, que recolla de alguna maneira todas estas inxurias, non, que en inglés significan queer, non? Aquí, por exemplo, Butler di que queer, é dicir, esta teoría ou esta perspectiva en que traballamos anormal, non adquire todo o seu poder precisamente a través da invocación reiterada que relaciona dito concepto con acusacións, con patoloxías e con insultos. Bueno, digo isto para que intentemos lembrar que se falamos de teoría queer falamos de todo isto e de todos os descalificativos ou inxurias que a cada quen se lle poda ocurrir, non? O que queer ven representar de alguna maneira é a diferenza que se resiste a ser asimilada, incluída ou tolerada, non? Dentro destes patróns de normalidade. Nos, unha cousa que sí consideramos que é fundamental é que entendamos que as problemáticas que se relacionan ca diversidade afectivo-sexual non proceden da orde do individual, non é unha cuestión personal, sino que é unha cuestión que concerne de algún xeito a sociedade no seu conxunto e, polo tanto, é dende un punto de vista colectivo dende onde debemos articular formas ou maneiras de dar resposta a estas problemáticas. Entón, bueno, hai que, isto da teoría queer que é, realmente é unha lóxica de actuación, non é tanto, é unha lóxica de actuación como é un ámbito de estudos, de crítica, é dicir, non é tanto algo recoñecible empíricamente, sino que é un lugar dende o que se articula a crítica precisamente a esencia e a inmutabilidade das identidades, non? A ese sistema naturalizado de sexo, xénero, desexo, e, dende logo, é unha perspectiva crítica con esta idea ou con estas ideas da igualdade e da diferenza que se organizan baixo esa lóxica dual que vimos falando, non? É dicir, normal, anormal, home-muller, masculino-feminino, san patolóxico, etc., non? Segundo Bridgman, a teoría queer, basicamente os principios da teoría queer son, dende o seu punto de vista, uns principios que son transgresores. Ela entende que son transgresores precisamente porque rexeitan os efectos desa lóxica dual, que son perversos porque, de alguna maneira, non rexeitan estes efectos, pero a vez reclaman a desviación como un ámbito de interese, como existe o anormal, existe o que se desvía da norma ou do que se desvía deses patróns de normalidade, pero este é un ámbito de interese que nos permite poder repensarnos a nivel persoal e tamén colectivo.
E políticos precisamente porque tamén rexeitan todas as disposicións normativas a partir das que, bueno, como vimos antes, se regulan, non, as poboacións. Entón, a pedagoxía queer, que basicamente é o que nos facemos, non? O sea, a pregunta que poderíamos facer, non sei se é posible un proxecto educativo que se convirta algún día no punto de encontro para revoltas deconstructivas, non? Para suscitar reaccións éticas que foran capaces de rexeitar, digamos, esas condicións normalizantes do que é original, non? Daquelo que é fundamental, pero que ao final xeneran sumisión, non? Esta é unha pregunta que nos facemos. Entón, basicamente sí que temos que recordar o como a pedagoxía ten contribuído a fortalecer estas exclusións por razón de sexo, de xénero e de desexo, non? Entón, esta constatación ten feito que moitas profesionais da educación se teñan preguntado o que fan, o como o fan e o por que o fan, non? Entón, de alguna maneira, a exclusión é ese lado escuro deste proceso de normalización ao que contribúe a pedagoxía nos centros educativos, etc. Entón, na actualidade, tamén hai que ver que apenas se adican ou destinan fondos á investigación nesta materia fronte ás expectativas que se depositan nos avances da tecnoloxía biomédica. Pero que é o que estamos facendo dende a educación para pensar esta diversidade, non? E respetala de alguna maneira sin pretensións de incluíla e normalizala, non? É dicir, para incluíla na norma que é a que a ten posto fora. Entón, bueno, nós o que facemos é traballar en institutos, en colaboración con centros de información a muller ou no marco dos movimentos sociais. Nos partimos das múltiples suxeicións, non? Ou das opresións que vivimos nos mesmas en carne propia, non? É dicir, buscamos problematizar estas opresións de alguna maneira que teñen que ver con como nos sentimos, con como nos comportamos, con como vivimos a nosa identidade ou o noso desexo, non? Problematizamos isto para, de alguna maneira, facer da experiencia fonte de coñecemento encarnado, non? Que sexa algo que realmente conecta co que sentimos, non? Digamos que utilizamos, bueno, non sei, o que procuramos é crear referentes, crear outros imaginarios, poñer sobre a mesa outras experiencias, digamos, de loita, pois, e de oposición a este sistema normalizante, non? Bueno, a min encantoume pois a comunicación de soledad, porque realmente é necesario que existan estes referentes, porque existen outras formas posibles de entenderse, non? É dicir, que non existen dous sexos solo, nin solo dous xéneros, nin solo dúas posibles formas de orientar o noso desexo. É dicir, tanto os sexos como os xéneros e as identidades son múltiples, son complexos e son variados, non? Entón, bueno, nós creemos que é importante poñer o foco de atención na interpretación das subxetividades, non? Na interpretación das subxetividades e das discursividades dos corpos, de alguna maneira, para deconstruir esa liña, non? Que divide o que é normal do que non o é, non? Nos entendemos que o traballo ou o acompañamento socioeducativo ten que ser un traballo que desxerarquice, non, os saberes. Entendemos que é absolutamente imprescindible que haxa un diálogo multilateral entre digamos, saberes expertos, técnicos, cos saberes populares, cos saberes da xente, cos saberes das persoas con quen nos traballamos, que son dende a mocidade ata persoas adultas. Utilizamos, bueno, non sei, recursos audiovisuais, como dicía Mariola, utilizamos a fotografía, pero tamén documentos, non sei, tipo, documentais ou curtametraxes, non? Que efectivamente poñan de manifesto que hai outras maneiras de vivir as subxetividades, que é posible que unha persona sexa trans, por exemplo, de home a muller e estea cunha muller que é trans a súa vez, de home a muller, e entón como lle chamamos a iso? Chamámoslle, non sei, trans de home a muller lésbica ou e que como facemos? Ao final, este sistema fica bastante estreito para poder entender outros corpos ou outras subxetividades, non? Bueno, que en fin, que para nós
creo que comprometernos non con esta multiplicidade e non permanecer indiferente a que efectivamente este réxime de normalidade é algo que reproducimos moitas veces de maneira inconsciente, de forma ritualizada, non sentamos desta maneira porque sí, ou non nos comportamos desta outra maneira porque sí. Entón, bueno, nos creemos que deberíamos de poder asumir un tipo de práctica profesional que sexa beligerante e que realmente estea politizada, que haxa un posicionamento alrededor destas cuestións para poñer no centro as persoas, os seus relatos, as súas experiencias, bueno, basicamente crear así novos significados, novos discursos, novas prácticas que rexeiten a sumisión. E con isto remato, bueno, estos son algúns dos cartaces de algunhas das accións que temos desenvolvido e así. E, bueno, nada, que moitas gracias e ánimo. Nada, yo soy Karen Campos y, bueno, muchas gracias por invitarme. Me encanta ver que se está tratando este tema transgénero en las jornadas del Congreso, que es un congreso que, bueno, es la segunda vez que vengo y siempre aporta muchísimas ideas, y creo que el tema transgénero muchas veces dentro de los temas de igualdad y diversidad es algo que, bueno, nos resulta un poco más incómodo tratar y por desconocimiento y porque también se ve como menos visible, como que afecta a un grupo más pequeño de personas. Mi experiencia es en Irlanda, trabajaba como responsable de igualdad en la Universidad de Trinity allí. Y, bueno, ya teníamos políticas de igualdad y de dignidad y respeto, pero en el 2014 pues preparamos una política sobre identidad y expresión de género. Y, bueno, que ha recibido un premio porque es la primera política que se hace sobre temática transgénero en las universidades irlandesas y creo que en general en las organizaciones de allí, porque, bueno, la ley irlandesa tampoco estaba muy al día, como, o sea, no hay, por ejemplo, de momento aún no es posible cambiar el certificado de nacimiento, el sexo, está en proceso. Lo que sí, teníamos ya política de igualdad, que, vamos, que prohibía la discriminación y era por el respeto en relación a distintos, o sea, género, raza, edad, discapacidad, y el transgénero, digamos, que quedaba implícitamente ahí. Se vio un poco, la razón por la que decidimos hacer la política es, bueno, porque tuvimos un par de estudiantes y de empleados transgénero en la universidad y hasta entonces pues se había hecho cada caso, se había respondido de una manera ad hoc y a veces, aunque la gente pues eso quería adoptar una actitud positiva, igual no sabía exactamente cómo enfrentar el tema y qué paso seguir. Entonces nació de una manera, en principio, igual pensamos un protocolo más bien práctico de qué paso seguir, a quién hay que informar, cuándo podrá usar los baños, cuándo esté en el proceso de transición, cómo hacer para cambiar los datos, pero creo que el proceso fue muy bueno porque hicimos un grupo y tuvimos la suerte de poder contar eso con un empleado que era transgénero y con estudiantes, grupos de estudiantes también. Entonces hicimos una consulta bastante larga, tardamos como un año realmente en llegar a una conclusión y eso nos sirvió para mover la política de que no fuera solo transgénero, sino que fuera de identidad y expresión de género. Y fue un poco la realización de que todos tenemos una identidad de género, como ya se ha hablado aquí, que cuando coincide con el sexo asignado y con el rol tradicional, digamos que no somos tan conscientes de que es una identidad de género, pero que esta política no es solo para la gente transgénero y de hecho pues eso, incluimos pues queer, gente a género que no se identifica con los géneros binarios y gender, bueno, distintos transexuales, todo ese área lo pusimos bajo el término trans con asterístico que habíamos mencionado. Y la política, nada, nos da, bueno, los principios, ¿no? de respetar que una persona pueda expresar ser quien es, como se decía en el ser quien soy, como en el vídeo que me ha gustado mucho, y dar después unas pautas en cuanto a confidencialidad, con quién puedes hablar, qué pasos hay que seguir después, quién tiene que saber en cada momento. Y entonces lo importante creo que es que la persona esté en el centro de todo el proceso y se decida con ella pues en qué momento quiere, digamos, que pasar
manifestar el género que elige, por ejemplo, si está en proceso de transición, y pasar a usar los vestuarios o igual el alojamiento, porque a veces hay alojamiento de chicos y de chicas en la residencia aún. Pues eso, que se cambien los nombres en las listas, de los profesores, todos esos aspectos prácticos, ¿no? Los baños, por ejemplo, a raíz de hacer esta política, pues ahora se intentan hacer pues baños unisex también, o sea, para que alguien no tenga que recurrir al baño de discapacitados o una solución así. Y bueno, yo creo que fue muy positivo, sobre todo por el proceso de consulta, que involucró como a toda la comunidad y que al final lo que partía siendo como una política muy para un grupo muy específico, unos casos muy específicos, pues creo que ha beneficiado a toda la comunidad realmente como en la acepción de la diversidad. Y bueno, es un primer paso, obviamente que es un área en donde queda muchísimo, pero bueno, yo os animaría a no tener miedo a tratar este tema. Si tenéis la suerte de poder tener gente directamente en vuestras organizaciones con distintas identidades de género que os pueda ayudar, pues aprovecharlo si quieren participar. También, obviamente, que consultamos con asociaciones externas, o sea, que os pueden asesorar externamente, pero bueno, yo animo a participar en este tema. Y no sé si tenéis alguna pregunta, tampoco quiero retrasar.